Nesta parcela situada a carón da Escola Infantil de Tal, en a que o Concello pretende construir un parque de xogos para os rapaces. Trátase dunha bella demanda tanto da comunidade educativa do colexio como tamén dos propios veciños da parroquia, o non dispoñer no lugar dun parque infantil. O goberno local cursou xa unha primeira solicitude ao arcebispado para conseguir a cesión ou venda do terreo, obtendo deste a negativa por resposta. Ante esta situación, ten intención de volver a solicitala para tratar de chegar a un entendemento coa Igrexa. Nos diriximos ao Arzobispado de Santiago para lle solicitar que coa fórmula que eles quixeran, é dicir, ou ben que non lo venderan, ou que non lo cederan, ou que non lo alugaran, que a fórmula que quixeran, pero que se pudera habilitar un espacio ali para que o alumnado desta escola de infantil pudera xogar nos seus recreos, porque na actualidade non o teñen. E cal é a nosa sorpresa, o Arzobispado nos contestou dicindo que non estiman, e leo textualmente a resposta do Arzobispado, que non estiman necesaria actualmente esta instalación, un parque infantil ao lado de unha escola infantil.